¿Qué hay por este camino? Parece bastante convincente. No hai no que facer. Isto é un pouco... Que ralleiro. Axudádeme! Que alguén me axude, por favor! Por que te agochas? Eu vin unha saída. Só queremos que nos deixe marchar. Non me fagas tan... Aínda queres ver a miña cara?